Somos os alumnos e alumnas de segundo SC. Neste curso estivemos participando nun proxecto chamado EPDLab, cuxo eixo central foron as narrativas digitais. Contádenos, primeiro, en que consiste este proxecto de que as narrativas digitais. EPDLab é un obradoiro onde falamos e traballamos digitalmente sobre temas importantes que están presentes na sociedade de hoxe en día. Houbo sesións presenciais, pero tamén virtuais e mesmo un hackathon cos outros centros participantes. Que interesante! E cales son os temas que tratastedes? Tratamos temas relacionados coa igualdade de xénero, o racismo, o cuidado do medio ambiente, a emigración, o sexismo e as desigualdades económicas. E como traballaches estes temas? É dicir, que tipo de actividades facedes? Traballamos digitalmente, mediante os nosos ordenadores e teléfonos móviles. Fixemos vídeos, memes, cartéis para aprender e dar a coñecer os temas anteriores. Niso consisten as narrativas digitais. Tamén tiñamos unha aula virtual na que realizamos actividades e nos comunicábamos con María e Roy, os coordinadores do proxecto. Entón, cal foi o tema que máis vos fixo reflexionar ou que máis vos inspirou? Pareceunos moi interesante todo o que está detrás da industria, xa que nos deron a coñecer que só 10 empresas son as que controlan o mercado da alimentación mundial. Tamén as fake news, porque non sabíamos que existían. Para rematar, credes que é importante realizar este tipo de proxectos nos institutos? Volveríades a participar? Sí, porque aprendimos moitas cousas. A maioría de temas foron bastante entretidos e servíronos para concienciarnos da cantidad de injustizas que hai e todos os cambios que hai que facer no mundo para conseguir unha sociedade xusta e igualitaria. Maravilloso proxecto, gracias por dar a coñecer coas vosas respostas.